A Deputación, 5 balnearios ourensáns, 4 deles na nosa contorna, lanzan a campaña 1000 sesións de balneario por 1 euro. A Asociación do Camiño Miñoto Ribeiro estuda promocionar esta vía de peregrinación na vindeira edición de Xantar. A Coral Polifónica do Casino organiza este sábado o 39º Festival Galaico Portugués, cunha coral de Lugo e outra de Espiño. Alfonso Medela Trío actuará este domingo no Auditorio Manuel María. Acompáñanos esta noite no noso espazo de entrevistas a Cotío. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando de turismo termal. A Deputación de Ourense porá en marcha un programa chamado 1000 sesións de balneario por 1 euro e terá lugar en 5 balnearios da provincia de Ourense. Entre eles, 4 son da nosa contorna. Contámoslles máis. A Deputación e 5 balnearios ourensáns lanzan a campaña 1000 sesións de balneario por 1 euro. Todos eles contan con piscinas de auga mineromedicinais para usos recreativos e terapéuticos, e son o balneario de Laias, o de Cortegada, o de Lobios, Partovia e Arnoia. Achegará unha cifra inicial de 1000 sesións de balneario que se repartirán entre os meses de outubro e novembro, de luns a domingo, en diferentes franxas horarias e cunha duración de entre 1 hora e media e 2 horas, dependendo do balneario. A reserva das sesións poderá realizarse a partir do 29 de setembro a un prezo único especial de 15 euros, cantidade sobre a que haberá códigos de desconto de 14 euros, quedando o prezo final en 1 euro. O acceso será por orde de solicitude e reserva, podendo tramitarse a través de internet. Toda a información sobre a promoción estará disponible en rayatermalou.com/promoción e será necesario inscribirse previamente a través de internet. A Deputación de Ourense, a través da Área de Benestar, habilita o número de teléfono 999-317760 para atender calquera dúbida sobre a promoción termal. E hoxe falamos do Carballiño, en este caso falamos de peregrinación. A Asociación do Camiño Miñoto Ribeiro reuniuse esta mañá en Asamblea Ordinaria. Un dos temas que se puxo sobre a mesa é a posibilidade de acudir á próxima edición de Xantar no mes de novembro para promocionar os produtos gastronómicos que pasan por esta vía. O Concello do Carballiño acolleu esta mañá unha asamblea ordinaria dos concellos membros da Asociación Camiño Miñoto Ribeiro, na que avanzaron as novidades en canto á obtención da declaración do Camiño Xacobeo, unha das súas prioridades. Esta asociación está composta polos concellos de Arnoia, A Estrada, Beade, Beariz, Boborás, Boqueixón, Carballiño, Castrelo de Miño, Cortegada, Forcarei, Leiro, Padrenda, Pontevedra e Rivadavia, aínda que hoxe non puideron estar na súa totalidade. O tránsito por esta vía está acollendo cada vez máis auxe, en especial neste verán que remata. Decir que o camiño para nós é unha realidade, que xa está tendo moito éxito. Nestes 2 meses do verán foi continuo o paso de peregrinos, sobre todo, bueno, que concretamente polo meu concello de Cortegada prácticamente era diario, digamos, a asistencia de peregrinos. Por tanto, creemos que xa isto vai se convertindo, e agora o que nos falta, digamos, o último paso é que a Xunta pase ao seu reconocimiento total. Neste senso, dende a asociación pedirán a cada concello membro que documente nun dossier os datos de peregrinación detallados, que serán incorporados á investigación. A idea posta hoxe en rima da mesa debería estar a punto a finais de ano. Facer un, digamos, un compendio, facer, digamos, un dossier por parte de cada concello que faga o seu correspondiente dossier de como foi o verán, no sentido, desde o punto de vista da peregrinación, precisamente incluso as previsións do futuro para remitir precisamente a esta comisión do CSIC que está facendo, digamos, as investigacións oportunas do Camiño Miñoto Ribeiro.
Tamén falaron hoxe do estudo da posibilidade de promocionar o Camiño na próxima edición de Xantar en Espourense, cun restaurante do Camiño Miñoto con comida galaico-portuguesa e con forte peso tamén dos viños. Consistiría nun restaurante de promoción do Camiño Miñoto Ribeiro, pero, digamos, de punto de vista gastronómico, digamos, comida galaico-portuguesa. Pues claro, como ben sabedes, este camiño iníciase en Braga e, por tanto, tamén están implicados 7 concellos da parte portuguesa. Entón, queremos facer unha promoción da gastronomía de que afecta precisamente a parte portuguesa, a parte española, tamén a promoción, obviamente, dos viños albariños e dos viños ribeiros, que obviamente Camiño xa dice a propio nome, Camiño Ribeiro, Miñoto, é dicir, que onde, entonces, digamos, aparte, obviamente, vamos a poñer tamén, intentar poñer un stand de promoción de cada concello dos 16 que formamos a parte de Galiza, que poñan as súas documentación, os seus tríticos, que teñen súa promoción de cada concello. E pasamos agora ao Concello de Boborás. Acaba de abrir a convocatoria para contratar a unha persoa destinada a ofrecer orientación laboral durante o próximo ano. O Concello de Boborás abre un concurso oposición para seleccionar e contratar temporalmente unha persoa técnica de orientación laboral por un período de 12 meses. Os interesados poderán presentar as súas solicitudes no rexistro do Concello, de 8 da mañá a 2:30 da tarde, ou por calquera dos medios admitidos en dereito, durante o prazo de 5 días hábiles, que contarán dende o día seguinte ao de publicarse este anuncio hoxe no Boletín Oficial. As solicitudes recollerán os requisitos que establecen as bases, que se atopan a disposición do público nas oficinas municipais, na sede electrónica do Concello, boborás.sedeelectronica.es, e na páxina web www.boborás.gal. E mañá no Carballiño, como sempre, na Pista Vermella, estará ubicada durante toda a xornada a unidade móvil de doazón de sangue. O autobús móvil da unidade de doazón de sangue desprazarase na xornada de mañá venres ata o Carballiño, como sempre, na Praza do Emigrante, a Pista Vermella. Estará en horario de mañá dende as 10 ata as 2, e en horario de tarde dende as 4 ata as 9. Lembramos a importancia que ten a doazón de sangue para poder atender a demanda e necesidade dos hospitais, xa que as reservas están ao límite. Recordamos que pode acudir calquera persoa con ou sen cita previa, que estea san, sexa maior de 18 anos e menor de 65, non teña unha ciruxía, tatuaxe ou perforación en menos dun ano, pese máis de 50 kilos e non este tomando medicamentos. E pasamos agora ao Concello de Punxín. O Partido Socialista anuncia que estuda tomar medidas legais ante o que acusan como pasotismo por parte do alcalde ante irregularidades urbanísticas. O Partido Socialista de Punxín estuda a posibilidade de emprender accións xudiciais e pôr en coñecemento da xustiza a actuación do alcalde do municipio, Manuel Vázquez Fernández, en materia urbanística. As concelleiras subliñan que esta decisión chega tras os numerosos incumprimentos do alcalde en materia urbanística e apuntan a que se poden estar vulnerando os deberes exixidos pola normativa urbanística para beneficiar a persoas afins ás súas cores políticas. Dende o Partido Socialista explican que ante esta situación, os socialistas non poden seguir mirando cara a outro lado e manifestan que é inconcebible que o alcalde se salte a normativa e as obrigas do seu cargo para favorecer a certos veciños en detrimento do resto. E xa no eido cultural e pensando nesta próxima fin de semana, a Coral Polifónica do Casino do Carballiño presentou esta mañá a que será a 39ª edición do Festival Galaico Portugués, que terá lugar este próximo sábado. A Praza Mayor do Carballiño acolleu esta mañá a presentación do Festival de Música Galaico Portugués, que organiza a Coral Polifónica do Casino.
O evento terá lugar este próximo sábado nas instalacións do casino ás 8:30. O concelleiro de Cultura, Diego Fernández, puxo en valor o traballo feito pola agrupación carballiñesa e o orgullo que supón levar a súa música e o nome do Carballiño. O Casino do Carballiño, un evento que nunca deixa de sorprendernos, gracias ao bo facer de toda a familia da Coral do Casino, tamén do seu director Xamé Pichel, que tamén hai que dicir que é un orgullo poder contar con a nosa vila, pois unha persona do seu talento é tan implicada tanto ca Coral como ca nosa vila, e polo tanto, pois nada máis que agradecer o todo o esforzo que fan e tamén facer un chamamento á veciñanza que disfruten deste encontro, porque é un encontro entre a cultura galega e a cultura portuguesa que, como digo, nunca nos deixa de sorprender e o gallá, pois, durante moitos anos podamos a seguir disfrutando pois, desta Festival de Corais que é un auténtico orgullo e, como digo, coloca no mapa o Carballiño en Portugal porque a nosa coral tamén vai alá e tamén veñen as corais de Portugal a coñecer a nosa vila. Pilar Caballero, membro da directiva desta coral, destacou a presenza este sábado da coral Ecos do Miño, de Lugo, e co Orfeo de Espiño, de Portugal, que ademais coñecerán a vila e a súa gastronomía. Se caso cuenta, además de con a coral, que é a que organiza, con dos corales, unha coral de Lugo, Ecos do Miño, e outra coral de Portugal, de Espiño, Orfeo de Espiño, que, aún hablando con ellos ayer, vienen llenos de ilusión para conocer Carballiño. Tenemos ya preparado una visita turística para conocer a vila, para conocer la gastronomía. Solo quieren y nos repetían que querían comer pulpo. Eso ellos al mediodía estarán aquí pronto por la mañana con ese objetivo. De todo grupo, Caballero convidó a todos a disfrutar de la música en un evento de entrada libre. Para a Coral do Casino, este festival é algo senlleiro, no que non só intercambian música, senón tamén culturas. Todos agradecemos la presencia de las personas que generalmente nos siguen y otros que, no siendo conocedores, les invito a que vengan, porque muchas veces se piensan que este acto es un acto cerrado y para nada, es un acto abierto a todo el público que quiera asistir. Este es un festival muy importante para nosotros porque, como bien decía el concejal de Cultura, se experimenta con él un intercambio a nivel cultural y a nivel de todo tipo, gastronómico. Nosotros tenemos que aprender muchísimo, sobre todo, de las corales portuguesas. Ellos tienen una formación musical muy especial y siempre, la verdad, es que algo copiamos de ellos, ¿no? Esta fin de semana teremos actividades para todos os gustos e públicos. Ademais, o Club Deportivo Arenteiro organiza unha nova edición do Oktoberfest que terá lugar na Pista Vermella, dende mañá venres ata o próximo domingo. Esta fin de semana, o Club Deportivo Arenteiro organiza unha nova edición do Oktoberfest. Todos os asistentes poderán tomar cervexa alemá e degustar embutidos tradicionais alemáns dende mañá venres ata o próximo domingo. O evento desenvolverase nunha carpa instalada para a ocasión na Pista Roxa e o seu horario de apertura será das 12 do mediodía ás 2 da madrugada, con entrada gratuita. Haberá música en directo e hinchables para os máis pequenos. Esta iniciativa puxos en marcha como evento, ademais de para desfrutar dunha das últimas festas do verán, tamén como xeito de recadar fondos para o clube. E tamén este domingo haberá máis música no Carballiño. Trátase da actuación do concerto de jazz de Alfonso Medela Trío. Esta noite Alfonso Medela está no noso programa de entrevistas a Cotío para falarnos máis sobre esta actuación. Este próximo domingo, Alfonso Medela Trío ofrecerá un concerto de jazz no Auditorio Manuel María, ás 8 da tarde. Para Medela será o seu primeiro concerto debutando na casa logo de varios anos en tocar aquí.
Nesta ocasión acompaña o outro carballiñés, o batería Luis Vivas, e o contrabaixo o virtuoso músico cubano Óscar Rodríguez. Esta noite acompáñanos no noso espazo de entrevistas a Cotío. Luis Vivas, que é unha batería que é habitual tamén do latino, é outro atractivo que podría ter o concerto, porque ele é profesor aquí, ten alumnos aquí, por iso que convido a xente a que veña, sobre todo porque, me imagino que por nenos pequeniños, que lle dá clase ele, pois será unha ilusión ver tocar o seu profe, co cual está mordor de carballiño contra un cubano. Entón, o formato é trío, e un cubano que é un virtuoso, de feito, fai nada, estaban tocando no Metropolitan de Nueva York, e tal, e enfrentome a formato trío, pois un pouco para defender a cousa, como non por ter máis protagonismo, sino por máis capacidade de riesgo, xa que veño ao meu pueblo, pois non estar con un saxofonista que vas acompañando, e despois, cando ti faz un solo, é un ratiño, pero despois ele tamén leva protagonismo aí. Imagino que o trío ten que funcionar como a trío e defender os tres todo durante un hora e pico que dura o concerto. Alfonso Medela compaxina a súa profesión de músico cade docente neste mesmo ido e faino no Conservatorio Municipal do Carballiño. Hoxe tamén nos falou sobre a importancia de coidar este tipo de docencia, xa que do Carballiño hai numerosos nomes que destacan no eido musical, tanto en España como tamén fora. A actividade cultural fixa da que eu mesmo empecé aí estudando clase aquí. Cristian, neste caso, que é o secretario do conservatorio, foi alumno meu e está dando clase aí. E así, perdón, Óscar Paniagua, agora se vai, que foi alumno meu, que quedou de primeiro de toda Galicia con un 10, non por min, por as cualidades dele, e agora vai estudiar ao estranxeiro e vai ser un referente. Toda esa xente saliu do Carballiño, entón o conservatorio realmente é un gasto, pero é unha cousa seria da que salen profesionales que están traballando en moitísimos sitios e levando o nome do Carballiño por aí adiante. E como poden ver, programación para todos os gustos e tamén haberá cine. O Cineclube recupera as sesións semanais este próximo venres. E faino, ademais, cunha película española estreada este mesmo ano. O Cineclube retoma as súas proxeccións semanais logo do parón nos meses do verán. O filme deste venres será Alcarrás, la última cosecha. Durante xeracións, a familia Solé cultivou unha gran superficie de pexegos en Alcarrás, un pequeno pobo rural de Cataluña. Pero este verán, despois de 80 anos labrando a mesma terra, pode ser a súa última colleita. Dirixido por Carla Simón, o filme obtivo Oso de Ouro no pasado Festival de Berlín. Os pases serán ás 8 da tarde en versión dobrada o castelán e ás 10:30 en versión original en catalán, con subtítulos en castelán. Como sempre, no auditorio, Manuel María. Volvemos este venres 23 de setembro coas proxeccións habituais do Cineclub Carballiño, en sesións, como sempre, de 20 horas, en versión dobrado castelán, e en 22:30 horas, en versión original subtitulada. Como sempre, no Auditorio Municipal Manuel María. Este venres 23 volvemos con unha das películas desta tempada, Alcarrás. Alcarrás é unha película dirixida por Carla Simón, unha directora catalana que é a primeira que conseguiu que un film español ganara o Festival de Berlín, ganou o Oso de Ouro no Festival de Berlín. Ao mesmo tempo, a película acaba de ser nominada por a Academia do Audiovisual Española para representar ao noso país nos afamados premios Óscar. A ver se ten sorte. Bueno, Alcarrás é unha película que se basea sobre todo en contar unha historia de apego e de achegamento á terra, a un lugar, a unha paisaxe, a través da vida dunha familia, a familia Solé, que decide xuntarse todos eles para facer a última colleita. Eu creo que é unha película moi recomendable,
a nos de Carla Simón xa botáramos unha película, Verao, de 1993, que, digamos, gustou moito, e, de alguma maneira, bueno, pois creemos que esta película ainda é mellor, que pode gustar moito máis. É unha película que eu creo que lle pode gustar a todo o público. Si una grúa no me sí. ¿Pero por qué? Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat, no n'hi ha cap. Què us dic? El Pinyol Vell. I jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. Bé, no ho digues això, papa, eh? Què fos? Pare! Pare, home, hoxe, día 22 de setembro, é o Día Mundial sen coche. Esta efeméride pretende promover unha conciencia ecolóxica nos cidadáns do mundo, contribuindo ao coidado da saúde das persoas e o medio ambiente. O incremento de vehículos circulando aumenta a pegada de emisións de carbono, ocasionando danos irreparables á capa de ozono. Esta celebración remontase a 1973, cando varios países de Europa viron limitadas as súas reservas de petróleo. Deste xeito, comezaron a surxir alternativas para diminuir o uso do vehículo. E ademais, tamén hoxe, 22 de setembro, comeza o equinoccio de outono. E ademais, non pode ser de outro xeito, faino cunha baixada de temperaturas que se esperan xa para esta próxima fin de semana. O equinoccio de outono é un suceso astronómico que representa o cambio de estación no hemisferio norte, marcando o inicio do outono. A palabra equinoccio fai referencia ao momento no que a duración do día e da noite é a mesma, xa que o Sol se ubica directamente sobre o ecuador do planeta. Nesta época do ano, prodúcese a caída da folla e tamén o seu cambio a unha cor ocre, e tamén é boa época de plantación de algunhas plantas. Canto á previsión meteorolóxica, para mañá venres teremos polo de agora aínda estabilidade con ceos solleiros, aínda que con algo de nubosidade que comezará pola tarde. No Carballiño teremos 10 graos de mínima e 27 de máxima. Na capital do Ribeiro, mesma situación meteorolóxica con mínimas nos 14 graos e máximas nos 30. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para os próximos días será de Ignacio Estela Fontaíñas, na rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. A Deputación e 5 balnearios ourensáns, 4 deles na nosa contorna, lanzan a campaña 1000 sesións de balneario por 1 euro. A Asociación do Camiño Miñoto Ribeiro estuda promocionar esta vía de peregrinación na vindeira edición de Xantar. A Coral Polifónica do Casino organiza este sábado o 39º Festival Galaico Portugués, cunha coral de Lugo e outra de Espiño. Alfonso Medela Trío actuará este domingo no Auditorio Manuel María. Acompáñanos esta noite no noso espazo de entrevistas a Cotía.